espantallo. O noso objetivo é crear un espantallo automático de modo que, ao detectar aves preto da colleita, moverase para espantalas. Os materiais que usamos foron filamento para imprimir 3D iguana, unha MBOT2 que é como unha base, unha placa microbit para programar, un sensor de ultrasons, LEDs e pistola de silicona con silicona para pegar todo. O procedimento foi imprimir a iguana en 3D, montar a MBOT e fixar a iguana a MBOT, a base. Logo programamos a microbit e comprobamos que funcionase correctamente. O funcionamento é tal que, ao detectar as aves polo sensor, moverase para espantalas, de maneira que as espante. Espanta as aves e volve a súa posición inicial.